Dende o BNG consideran que se trata de algo bastante habitual por parte do actual goberno de Nos Pobra, a hora de realizar calquera tipo de compra ou contrato. Por esta razón pídenlle ao Executivo que deixe de realizar estas prácticas a todas luces irregulares e se axuste á normativa vixente e ás propias recomendacións que lle fai o propio Servizo de Intervención Municipal. Hai que sinalar que a normativa é moi clara a respecto de diversos asuntos que neste Concello se están a obviar absolutamente. Primeiro, compras e contratos que non sexan de obras e que sean superiores a 18.000 euros teñen que pasar polo Pleno Municipal, cousa que non está a acontecer neste Concello. Do mesmo xeito, diversos contratos ou servicios teñen que sair a concurso público, por exemplo, os que son plurianuais, e as bases teñen que ser aprobadas en pleno, como reiteradamente tamén sinala o interventor municipal. E xa non é que non se leven a pleno as bases, é que nin se sacan a concurso público. E eses contratos e servicios son asignados directamente baixo o único criterio do Goberno Municipal. Tampouco hai, posteriormente, información sobre a necesidade deses contratos, os criterios da escolla das empresas ou os termos dos propios contratos.